Boas tardes, estamos aquí diante da ponte de Mañufe, como podedes ver, por a alarma social que se creou polas obras que se están facendo. Hoxe é 23 de setembro e estamos con Suso, que é o concellal de Vías e Obras do Ayuntamiento de Gondomar. Boas tardes, Suso. Boas tardes. Mira, eu quería preguntarche en concreto pola obra que se está facendo, que parece que se está pasando un tubo por debaixo da terra, do río. Iso para que? Iso realmente quería aclarar ante de nada que ten os permisos todos pertinentes de patrimonio, e iso é a tubería, simplemente a tubería que antes viña anclada na ponte de Mañufe, e ora modificou o seu proxecto para que vaya, pois, oi, soterrada, e que non afete a estrutura da ponte de Mañufe. Sí, iso que está facendo é ter o río e a ponte máis limpias do que están actualmente. Evidentemente, temos un proxecto que vai xa un pouco continuo con este, que o está facendo Antonio Soliño, é un proxecto que lle dá un pouco en valor o que é a zona toda da ponte de Mañufe. Intentarase pois vaciar todas as tuberías que se miran ao fondo, vacialas e intentar anclalas nunha ponte de madeira que irá máis ou menos pois alrededor de onde estamos agora mesmo. Vale. Hai outra actuación que nos chama a atención, que hai na parte de aquí do río, na parte que dá hacia Gondomar, que se meteu como un porpiaño debaixo dunha especie de talud que ten o río. E iso por que? Porque iso parece que é atentar contra... Non, iso ten o seu motivo. Evidentemente, a causa das riadas este último ano, pois se deformou a tajeamar, se deformou bastante, escollendo o noso arquitecto, e vindo hacia aquí con él, mirando que o problema que tiñamos ca tajeamar esa, decidiuse deixar un porpiaño aí para que as pedras non escaparan do propio tajeamar. E agora, pois está o mismo Antonio Soliño, está facendo un proxecto tamén para arreglar, un proxecto de urxencia, para arreglar o que ataje a maresa e deixala en condicións. O sea que as actuacións que está desfacendo en realidad son para pôr en valor a ponte en lugar de atentar contra ela, como parece que os veciños nos dá impresión. Sí, no. Nada, os veciños que estén todos tranquilos, evidentemente a obra así ten un pouquiño de carácter que parece que é agresivo co propio río, pero evidentemente é ca ponte, pero evidentemente é para mellorar o que é a ponte en sí e a zona toda da ponte de Mañufe. Intentaremos tamén descubrir o pilón, que todo mundo nos di que hai un pilón aí, pero nadie sabe exactamente onde está. Faránse unhas catas para descubrir o pilón. É un pouco a actuación é esta, dar en valor o que é a ponte de Mañufe. E agora mesmo estamos encima dun firme que tamén aproveitastes para facer agora, que parece que é o principio do famoso paseo de Gondomar a Ramallosa. Bueno, o principio, isto é unha base que se, pues, en negociacións con Aguas de Galicia, se colle decía que xa que facían o saneamento, pues, que nos deran un beneficio, o beneficio é este paseo. Evidentemente, é un firme en Zahorra, pero a xente podrá pasear de Mañufe a Gondomar sin problema ningún, con carriño de bebés, con unha bicicleta e non indo pola estrada. Vale, o sea que en realidad nos podemos quedar tranquilos que... Absolutamente, eu penso que... A ponte vai seguir aí. A ponte esperemos que siga por moitos anos e nos intentaremos que toda a obra que se faga sea para mellorar o que é a ponte en sí. Pois nada, moitas gracias por recibirnos, por atendernos a vos con tanta facilidade e nada, hasta a próxima. Moitas gracias a vos.